hecho, íbamos a resolver varias figuras de un golpe. Allí está, tiene así como forma de un mayo, piramidal, a tumba de Manuel Lugris Frey. Védelo allí, no, pasillo, perdón. Lugris Frey. Entre otras, pues, pai de Urbano Lugris. Además, lo que le vamos a decir. Aquí están tumbas da familia de María Barbeito. María Barbeito foi directora aquí dunha escola de nenos, a escola, as escolas da Guarda, que están na Praza de Pontevedra. É unha grande pedagoga, e desde Santiago o MUPEGA, o Museo Pedagógico de Galicia. Encontraréis vos con pedagogos insignes, o primeiro, San Vicente de Queira, e a segunda, María Barbeito. Foi introductora de métodos pedagógicos renovadores, bueno, foi a primeira directora do instituto. Incluso as cuestacións que se fan hoxe, que nos poñen as carapeliñas no peito cada vez que entregamos a aportación, eso debe recordarnos a María Barbeito, porque ela instituiu unha festa que se chamaba Festa da Flor. Como os seus nenos non tiñen ni para andar calzados, antes que ensinarles nada, propoñía campañas para conseguir calzado para os seus alumnos. Mandaba aos alumnos a ir fora á praza, que daquela non había cemento, saían margaridas, entonces facían as cuestacións, e as escarapelas que os nenos poñían no contribuinte eran margaritas da Praza de Pontevedra. Esa festa triunfou tanto que ata recibiu honra dos reis de España, ceremoniosa, e a festa estendeuse por, o sea, o motivo estendeuse por todo o mundo. María Barbeito, pois, tiña en famoso o fillo Carlos Martínez Barbeito, que legou a cidade da Coruña a través da Diputación a súa colección de pinturas, gravados, libros, un fondo impresionante. Era íntimo amigo de Federico García Lorca, e cando Lorca ven a Galicia, ven acompañado por Martínez Barbeito. Esta muller sufriu a persecución do franquismo en forma de proceso judicial, é dicir, todos estes méritos